Nos vimos de San Martiño, un colexio de Salcedo. Hoxe estamos regueifando e falando en galego. Nos somos Andrés e Luís, e tamén Carmen e Lara. Nos faremos a regueifa que será mellor cantada. Imos falarvos de cousas que ocorren na contorna. Esas cousas do presente as tendes que ter en conta. E comezamos con cancións, como é o reggaetón, que é sudamericano e mestura a montóns. Nos preferimos o pop, ou tamén o rock and roll. Son moito máis divertidos e nos mola mogollón. Outro tema importante é che a seguridade. Podenche roubar os datos no internet da actualidade. Descarga o antivirus cando navegas na IA. Vos tendes que ter coidado cos carachos de hoxe en día. O teu xogo preferido pode ter moitos perigos. Podenche quitar diñeiro se estás moi desprevido. Tamén temos que falarvos cando Trump foi elexido como novo presidente dos Estados Unidos. En Ucraína hai unha guerra que leva máis de 2 anos. Enfronta Ucraína e Rusia, pero está finalizando. Falaremos de deportes, tenis, fútbol, baloncesto. Todos son moi similares e xa teñen moitos xestos. A retirada de Rafa foi un momento doente, pero queda Alcaraz, o futuro está presente. E xa nos finalizamos, vos falaremos de fútbol, o Madrid e o Barcelona que nunca estarán xuntos. Meus queridos amiguiños, ata aquí a nosa regueifa dos temas da actualidade que vos canta esta orquestra.